Confésovos que me emociona esta ollada retrospectiva destes labor que vimos desenvolvendo nos centros de ensino durante estes 20 anos. E confésovos tamén que Agustín é unha das persoas ás que máis respeto e ás que máis admiro. A mí encargouseme falar das accións desenvolvidas na administración na etapa que vai do 2006 ao 2009 e teño que empezar dicindo que no 2006 iniciábase naquele momento na Secretaría Xeral de Política Lingüística a ansiada e necesaria reorientación do labor dos equipos de normalización. Elaborouse unha folla de ruta que foi enviada a distintos expertos para que avaliasen, entre eles, lógicamente, estaba Agustín. Non sei se cheguei a dicir nunca, pero ele foi a persoa máis respetuosa con aquele proxecto inicial, cheo de ilusións, tamén con moitas eivas, contestou de inmediato un correo de 20 folios que conservo, nele aplaudía a filosofía do proxecto, aplaudía moitas das medidas propostas, matizaba outras e engadía suxestións. Para min, Agustín foi sempre, tratoume sempre como o vello mestre, sabio, paciente, agarimoso e xeneroso co seu tempo. Eran momentos de moitísima ilusión para algúns que tiñamos depositadas demasiadas expectativas naquela etapa que criamos que marcaba un rumbo novo, un cambio de rumbo, unha nova etapa educativa. Agustín, dende o sosego que dan os anos e a experiencia vivida, relativizaba tanta euforia. Pero, ainda así, tenho que dicir que dentro do primeiro momento se involucrou activamente e totalmente no proxecto. Foi el quen fixo as propostas máis ambiciosas. Manifestou, dentro do primeiro momento, que a rede de coordinación que se estaba a crear naquele momento dentro da Secretaría Xeral de Política Lingüística, con 4 coordinacións territoriais, 4 plazas de coordinadores territoriais, e unha coordinación central, era a todas veces insuficiente, e insistiu en que a formación tiña que facerse extensiva a toda a inspección educativa, a todos os asesores do CCR e a todos os grupos de traballo da Consellería de Educación e da Secretaría Xeral que estaban naquele momento en contacto cos centros. Machacona reiteradamente insistiu en que tanto o novo decreto como as medidas que se estaban a desenvolver de maneira paralela naquele momento tiñan que ser explicadas aos pais, ás nais e ao profesorado. Había que explicarlle a razón e a importancia daqueles cambios que se estaban producindo. Lamentablemente, estas propostas que ao mellor terían, non sei se revertido, pero desde logo aminorado a situación a que nos somos abocados na actualidade, non foron oídas por quen tiña o poder de decisión naquele momento. Si o foron, en cambio, moitas outras que, meu ver, deron seguramente non un xiro radical, pero si un cambio moi significativo con respecto á situación do país. Se eu tivera que quedarme con 3 das medidas desenvolvidas, además do decreto, basicamente, pero das medidas desenvolvidas nesta etapa 2006 e 2009, eu quedaríame coa elaboración de materiais, coa formación e coa creación das coordinacións territoriais. Nas súas primeiras, Agustín foi arquitecto e albanero a un tempo, porque participou no deseño e tamén na súa realización. Ele é, como sabedes, o autor dos materiais pioneiros en Galicia que viñan a cubrir un vello acto histórico, como son o Manual de Planificación Lingüística para os Centros Educativos e a Guía para a Planificación Lingüística tamén nos centros educativos, que é o autor, repito, xunto con Ás Florencio e Fernando Ramallo. El participou asemade no deseño e na docencia da formación que se impartiu dende a Secretaría Xeral de Política Lingüística. Entre elas, un maravilloso, ao meu ver,
curso de especialización en planificación lingüística de 120 horas de duración, que estaba destinado á inspección educativa, só asistiron 4 inspectores, pero non era só a inspección educativa, era un colectivo máis amplo. A inspección asistiron únicamente 4 persoas, un por provincia, un representante por provincia, pero tamén asistiron asesores dos CFRs, asesores da Consellería de Educación, asesores de política lingüística e era para o persoal de CFR, da administración e a inspección. Ali sometémoslo a sesións maratonianas de non sei cantas horas seguidas. Impartiu docencia tamén no curso de planificación lingüística para equipos directivos, o primeiro tamén desas características que, polo que eu sei, se tiña celebrado, ou polo menos un longo proxecto de PE, que se celebrou en xullo de 2008 e formou a SEMADE a moitos dos asistentes por diversas cidades de Galicia durante o primeiro e segundo seminario de dinamización lingüística. Canto ás coordinacións territoriais, dicir que, malia a precariedade de recursos humanos coa que foron concebidas desde o seu principio, contamos con excelentes profesionais como Mercedes, como Iago, como Paulino, como Carlos, tamén Uxía e María con anterioridade, que foron quen de transmitir ilusión, de traballar arreo, de crer no que facían e de transmitir aos centros educativos unha ilusión moito maior da que naquele momento transmitían as persoas, os cargos da administración. Non son as únicas medidas que se desenvolveron neste período na Secretaría Xeral. Houve máis, non sei se tiveron envergadura, pero se tiveron importancia. Unha delas é moi importante, xa eliminada, lógicamente, foi a convocatoria para potenciar o uso do ensino de lingua galega no segundo ciclo da educación infantil. A parte desas, houve distintas medidas relacionadas cos proxectos de fomento do galego, entre elas o incremento dun 40% na cuantía de axudas, a remodelación da convocatoria, orientando un tipo de proxecto determinado que se quixera conseguir. Impulsouse a creación das coordinadoras comarcais a través dos seminarios de formación, convocáronse premios de innovación e normalización lingüística, do que saíron os mellores proxectos que se están a desenvolver neste momento en toda Galicia. Creouse un espazo web para difundir as experiencias dos centros e, algunha cousiña máis. Eu creo que é bo recordarlo como é extraordinario este exercicio de memoria histórica que nos propón a coordinadora galega. A memoria sérvenos para entender o presente e ten que servirnos tamén para seguir camiñando cara adiante. O labor desenvolvido que estamos vendo aquí ten que darnos azos para seguir dando o mellor de nós mesmos e para continuar tecendo este xa longo veo de Penélope, que é a normalización en Galicia. Polo camiño de seguro que han que dar cousas, pero tamén é ben certo que nacerán outras, e que saudaremos gozosos, como hai case 2 anos agora, saudamos todos gozosos o nacemento da Coordinadora Galega de Equipos de Normalización e Dinamización Lingüística. Así pois, como reza a cita inicial no último libro de Agustín, só me queda dicir, reunid de todo ánimo que poidades, que non hai noite tan longa que non remate en día.